O Concello foi o escenario para a rúbrica do contrato coa empresa Serviocio para a reforma das piscinas de Campolongo, uns traballos que comezarán previsiblemente no mes de abril e que converterán a estas instalacións, tal e como dixeron nesta xornada dende a empresa, nun complexo do século XXI. Aquí vaise remodelar completamente o centro. O único que vai a permanecer, digamos, invariable son os metros cuadrados de lámina de auga, porque todo o demais vai a ser novo. Desde o que é as tripas do centro deportivo, que era un dos grandes, digamos, problemas que tiña a instalación polas súas limitacións, pola súa antigüedade, pois é un centro que xa leva 24 anos funcionando, que a vida útil da maioría destes elementos xa estaba bastante esgotada, pois a partir de agora todo iso vai se renovar con nova tecnoloxía e con máis metros para esa zona, o que é o corazón da instalación, que vai a permitir, pois, lóxicamente, que teñamos unhas condicións a partir de agora ambientales no centro, pois, lóxicamente, moitísimo millores das que había en este actual. Unhas instalacións que contarán cunha planta máis para sala fitness, ludoteca e un servizo de nutrición e todo tipo de tecnoloxías actuais. Polo que respecta ao que é a maquinaria do centro, pois, lóxicamente, vai ser tamén de última tecnoloxía, vai a contar, bueno, pois, con conectividade que vai a permitir aos usuarios estar facendo deporte e poder estar conectados cos seus móviles ás pantallas, pois, das cintas, por exemplo, ou van a poder estar vendo a televisión. Bueno, en ese sentido vamos a estar á vanguarda de todas esas novas tecnoloxías en canto ao que é o equipamento deportivo. E a partir de aí, bueno, pois, o que digo é a reforma é integral do novo centro deportivo. Para que vos fagades unha idea, pasamos de que o actual Campolongo en metros de actividades de seco a día de hoxe conta con casi 700 e vai a pasar a contar con algo máis de 1.600 metros de actividades de seco, aparte do que falábamos xa de auga. As obras comezarán previsiblemente no mes de abril e terán un prazo de execución máximo de 6 meses. Durante este tempo, o complexo permanecerá pechado. Dende a empresa dixeron nesta xornada que intentarán que sexa o mínimo tempo posible. Temos todavía que acabar de analizar tanto co Concello como, bueno, despois, a parte das enquisas que facemos cos propios usuarios, ver cando sería o momento idóneo. Pero está claro que o que vamos a buscar son os momentos de peche na época de menos utilización do centro para que a xente poida aproveitar ao máximo, tanto ahora este período transitorio no que vamos a estar hasta que se produzca o peche, como despois, cando empece a nova concesión, pois que coincida cas fechas idóneas para que poidan ter as súas tempadas o máis completas posibles. Dende o Concello acollen cos brazos abertos este contrato e agardan que o tempo de peche deste espazo sexa o mínimo posible. En todo caso, vai a depender da elaboración do propio proxecto, porque isto era un concurso de proxecto e obra, hai que facer o proxecto, hai que discutirlo cos técnicos municipais e, polo tanto, o máximo interés que temos todos é que este en funcionamento o antes posible, nas condicións máis axeitadas posibles, non? Pero non podemos responder a esas preguntas, non? Si podemos responder a cal é a inversión total, cal vai a ser as instalacións que van a quedar despois desta actuación, que van a ser mellores e con toda a nova tecnoloxía de respeto medioambiental e do século XXI, non? Os descontos e novas tarifas entrarán en vigor dende o primeiro día de vida das novas instalacións de Campolongo, é dicir, a partir do mes de setembro, aproximadamente do vindeiro 2019. A plantilla, conformada por 42 traballadores, manterase, pero estará afectada por un expediente de regulación de emprego temporal durante o tempo que estén pechadas estas instalacións.